Xa está aberta a matrícula para o alumnado que superou a convocatoria ordinaria e que desexa continuar os seus estudos no mesmo idioma. Este tutorial tamén é válido para o alumnado apto, non apto ou non presentado na convocatoria extraordinaria, que segue a estudar a mesma lingua. O prazo abre máis tarde, o 27 de xuño, e pecha o 7 de xullo. Pero, ollo, renunciaches? Cambias de lingua? Estudiaches por última vez NEOI hai varios anos? Este tutorial non é para ti, entón, terás que facer preinscrición cun proceso distinto explicado noutro tutorial. Entón, para o alumnado que continúa, pasamos a explicar o procedemento. O primeiro paso é entrar en Centros.net, o mesmo portal onde entraches a ver as notas. Neste paso, tes que entrar na sede da matrícula actual, mesmo se queres modificar a sede de estudos para o vindeiro curso. Lembras o número de expediente? Serve de usuario, pero tamén tes a posibilidade de meter a data de nacemento. No segundo campo, metemos DNI, NIE ou pasaporte, sen a última letra. Sempre o mesmo documento co que fixemos a nosa matrícula inicial. No terceiro campo vai o contrasinal. Unha vez dentro, buscamos o menú de xestión arriba á esquerda. Seleccionamos matriculación online unificada para comezar a selección de grupo para o vindeiro curso. A primeira oferta que aparece é a da sede de estudos do curso actual, pero a continuación poderíamos seleccionar grupo de outra sección ou sede en caso de que haxa oferta. Cada caso é distinto tanto na cantidade de taxa a aboar como na documentación que teremos que achegar. O proceso está dispoñible en liña durante as 24 horas do día, para a vosa comodidade. Porén, lembrade que as nosas maravillosas administrativas revisan e validan as solicitudes durante o seu horario habitual. O horario de preferencia aparecerá no resgardo, onde tamén poderemos ver a cantidade da taxa a aboar. Podemos pagar en liña no botón Oficina Virtual, onde podemos realizar o pagamento con tarxeta ou Bizum na Atriga e logo descargar o xustificante modelo 730 para presentar posteriormente en Centros.net. Recibirás un correo de confirmación se aportaches toda a documentación necesaria ou un correo explicando o que falta por achegar. Agardámonos nas aulas en setembro!